A Deputación Provincial continúa coas sesións do Campus de Emprendemento Sostible en distintos centros das reservas da biosfera para fomentar a conciencia social e ambiental entre o alumnado da provincia. Combínase a formación teórica con visitas a empresas rendibles e sostibles situadas no rural da provincia, permitindo aos rapaces o coñecemento directo de casos de éxito e boas prácticas. Ao final estes nenos que se desenvolven, que están desenvolvendo a súa vida no medio rural, sí que é verdade que ás veces sorprende que non coñezan o que se fai no rural, non de que vive o rural, porque fundamentalmente seguimos vivindo das explotacións agrarias e ganaderas, entonces é moi importante. Eu creo que eles vivan isto con esta inmersión total, favorece que eles sepan o que poden facer, tamén telo na súa cabeza para facelo nun futuro. Hoy Santa Silva de Vilalba visitou a Asociación Astruga, onde os rapaces coñeceron métodos de agricultura ecolóxica e participaron nun taller de elaboración de conservas ecolóxicas. Hoxe aprendín un verbo novo, entutorar, que é darlle dirección aos tomates para cando medran que non se caian ao chan. E tamén aprendimos a plantar leitugas, que tamén nos enseñaron como se fai a semente, o pulgón tamén o vimos con lupas, vimos tamén un bicho, falamos tamén de feromonas. Conceptos que estes rapaces coñecen e valoran con respetos das cidades, segundo din eles. Eu sei cousas como diferenciar isto que é un tomate, sei diferenciar os tipos de tomate, sei saber cal é a leituga, sei moitos tipos de animales como insectos, cousas desas. Eu creo que vívese mellor na aldea que na cidade, porque, sabes, ten máis conocemento sobre as cousas, son máis naturales todo o que comes. Pola súa banda, os estudantes do IES Pedregal de Irimia, de Meira, participaron nunha xornada práctica en Vida de Aldea, en San Clodio. Acompañados polo deputado de Medio Ambiente, Carlos López, os rapaces tiveron a oportunidade de aprender dun xeito práctico os principios da economía circular e a creatividade aplicada á sostibilidade, construción con material reciclado ou explorar as múltiples posibilidades das cabazas de peregrino como material de artesanía foron algunhas das cousas que puideron facer estes mozos. Desde a súa creación no ano 2013, por esta iniciativa da Deputación de Lugo, pasaron xa máis de 500 estudantes.